Ben, grazas aos e as resistentes que estades aquí na última, na última palestra, palestra chamada Arrimarte, que en principio, nun principio, vai estar dedicada á videocreación, ao cinema e á poesía. E, é unha, unha palestra que, ainda por riba de ser a última, estamos de mala sorte porque vai ser quizáis a máis seria. Vale, entón, pois, eu non, sei como se eles son máis divertidos que a min, pero, en principio, sería das que vimos ata agora, eu creo que será a máis seria. Vale? Sinto que é esa última, debería ser a primeira hora, pero... Eh, ben, a... o título desta que lle, que lle puse en eu a esta, a esta palestra son 100 anos do Manifesto Maisalá, a lingua é unha ferramenta ao servizo da vanguarda, parte de un par de teimas miñas. Eu vou ler a introdución a, a, a esta mesa, porque teño medo de, non, non por darvos moito a se senón teño medo de non dicir algo que é importante para despois nas preguntas, eh, se se improviso vou me esquecer de algo. Entón, vou vos ler cal a intención desta, desta mesa eh, e despois eh, explico vos un, un par de cousas. Este ano cúmprense 100 anos do Manifesto Vanguardista Maisalá, asinado polos artistas Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro. Digo que se cúmpren e non que se celebran, xa que esta efeméride, penso, non foi celebrada por ninguna institución, asociación ou algo que se lle pareza ao longo deste ano. Onte dábame o apunte aquí, Alba, de que se como unha proposta artística da Central Folque dedicado ao manifesto máis alá. Pero estamos no centenario e non houbo ningún acto conmemorativo deste feito, que para min é bastante relevante. E, a pesar de que se trata dun documento de suma importancia para comprender non só unha época sobranceira da nosa cultura, senón tamén para descubrir as diferentes visións que os artistas de altura terían sobre a concepción, función, etc. da cultura galega naquel momento. E tamén serve o manifesto para falar de lingua. A Inel contidas varias alusións o papel que esta desempeñaba hai un século no feito cultural e artístico. Defensa do monolingüismo en galego, da cultura como motor principal da conquista lingüística. O manifesto máis alá foi un manifesto incómodo, daí que, a pesar de que gozou de certa repercusión no seu tempo, non foi moi aplaudido pola intelectualidade galega foi reivindicada a súa importancia bastante máis tarde, o igual que lle pasou a obra do seu principal valedor, o poeta Manuel Antonio. Mas que non se celebra o centenario do manifesto implica que moitas das controvertidas opinións que se recollen nel poderían non ter atopado resposta en todo este tempo e estar ainda vicentes na actualidade. Nesta mesa teremos o placer de contar con tres artistas desacomplexadas que comparten o meu ver ese espírito Manuel Antoniano de crear artefactos culturais libres, honestos, non dependentes de nada e de ninguén, de marcado cariz universal. Quero decir, herdeiras directas do espírito de vanguarda. Tedes, como dixo Ben Bernardo eh, antes, eh, hai os, os currículums destas persoas, pero un pouco por, por eh, dar este, este, esta idea de, de artistas van, vanguardistas, aínda que aquí están presentados como albaciz poeta, pero realmente é poeta, eh, fai cousas en internet, traballa, ten proxectos tamén relacionados coa música. Temos a Adrián Canoura, que é videocreador, pero videocreador tamén que traballa coa literatura, que traballa coa música, con Bayuca, entre outros. E temos a Ángeles Huerta, que traballa co, eh, cineasta, pero traballa co documentalismo, e traballa tamén coa literatura. Vale, entón, decir, son artistas multidisciplinares, non? Esta, eh, para min isto é a vanguarda, non? Artistas que eh, aínda custa definilos. A min custaría me definir a estes artistas, decirvos a que se dedica cada un deles realmente, non? Porque se dedican a moitas cousas. Non estou seguro de que el asasinasen o manifesto máis alá hai 100 anos. Esa seguramente é esa última pregunta que lles fagan nesta sesión. To que estou casi seguro é de que o asinarían hoxe. Todas me demostraron nas conversas previas a esta sesión o afecto, cariño e acordo co que o texto eh, co texto vanguardista, mas, como sempre, poden surdir matices. Vou ir facéndolles unha serie de preguntas que nos servirán como excusa para conversar sobre lingua, cultura, cine, literatura, música ou o que cadre. Vou fiar o meu cuestionario facendo referencia a citas textuais do Manifesto Maisalá será Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro os que de seguro desesarían que lles contestasen a estas preguntas. Esta será a miña humilde homenaxe que deseso facervos extensiva a vos que estades compartindo ben aquí ou ben por streaming estes encontros pola normalización lingüística no Consello da Cultura Galega con nos. Entón, Como dicen anteriormente, Manuel Antonio foi un acervado defensor do artista monolingüe en galego, nunha época na que non era habitual tomar ese camiño. Así dio manifesto. Hai os que teñen algún valor e desmínteno expresándose en castelán. A iste só queremos recomendarles que escriban en catalán, ingrés ou francés. Estranxeira por estranxeira, val máis unha fala de Europa que da meseta. Xa ¿Eh? vos dixen que estaba da actualidade. E eu vou vos facer varias preguntas que me exorden o ver estes textos. Vos podedes contestálas, contestar unha ou contestar algo que vos usira o texto que non ten nada que ver co que vos pregunte, vale? Como que irades. Eh, segundo vos, eh, segue existir este debate un século despois? É o galego a lingua de cultura en Galiza? Como vos enfrontastes vos a cuestión lingüística cando comezastes a crear cultura? Podes en actualidade gozar do éxito artístico sendo monolingua en galego? adiante. Puedes empezar aquí. ¿no? <risa> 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 Ala, hai Eh, boa tarde, e eh, graciñas a todas, graciñas ao Consello, graciñas a David tamén por meterme nesta mesa maravillosa eh, que ademais vai guiar o manifesto máis alá. Pensaba onte, isto de verdade que é abismal eh, para min, dá medo, pensaba onte que a primeira vez que interviñera nos encontros foi en 2010, 2010, eh? estaba na carreira. Isto dá medo, para min dá bastante, bastante abismo. Entón, sobre este primeiro asunto, eh, bueno, o primeiro que teño que dicir é que me motiva moitísimo ese ton retranqueiro. aí ido estranxeira por estranxeira, non? De Manuel Antonio, que me insufla moito bo humor. Eh, penso que o máis interesante que podo facer neste punto é falarvos un pouquiño do meu caso eh, en canto a como me enfrontei a cuestión lingüística, porque mmm, teño a sensación de que é moi elocuente. Eu, como nena que participaba dunha situación diglósica, e dicir, que falaba galego na casa e que falaba castelán na escola e no instituto, e que escribía dende nena, é certo que durante a infancia e a primeira adolescencia escribín tanto en castelán como en galego, E, de feito, presentábame tamén a certames tanto en castelán como en galego. Entón, no meu caso, foi algo plenamente consciente. É dicir, o feito de querer inserirme nunha literatura ou nunha tradición determinada foi unha escolla que tivo moito que ver coa madurez. Eu penso que foi contra os 16 anos aproximadamente que aquilo comezou a renxerme de máis e comezou a renxerme de máis o de seguir producindo en ambas as linguas porque obviamente era moitísimo máis consciente da situación de desigualdade, non? Que detectaba entre esas linguas. Eh, tamén vos diría este apuntamento interesante que non foi tan doado para min porque eu penso que do mesmo xeito que hai algo de nós que muta non que parece que nos performamos dunha maneira distinta cando vivimos noutro país, nun país estranxeiro con outra lingua, eu tamén creo que mutamos como creadores segundo a lingua que escollemos non? eu era outra persoa, eh? ou tiña outra personalidade literaria en castelán creo que non, non era exactamente a mesma en galego E, eh, polo demais, creo que o debate sobre se o galego é a, a lingua de cultura hum, está máis ou menos extinto para o caso da literatura, ou quero querer que o está, non? Eh, sobre a noción de éxito, creo que podemos falar un poquinho máis adiante, é relativa, non? Eh, sempre penso que depende dende onde enfoquemos, quero dicir, que é o éxito. Eh, falamos de vendas, falamos de visibilidade, falamos de proxección, falamos dun recoñecemento entre o resto de escritores, poetas e demais, ou falamos de que de golpe, non? Unha rapaza nun instituto che diga que continuou escribindo. Entón, é que o éxito é moi laxo, moi amplo. Bueno, pois nada, eu gracias pola invitación ao consello e por estar aquí tamén acompañado e contestando un pouco e seguindo o que contaba Alba. Pois, bueno, o sea, no, no, meu caso particular, como ela dice, eu sí que medrei xa non artísticamente, senón non tamén persoalmente en galego desde, desde pequeno, non? E, a, e a evolución artística do meu traballo foi en galego na, moi natural. Eh, que pasa? Que, bueno, ao final no mundo artístico, así, ou do cine, ou da música, sí que é moi tentador, falando ao mellor do éxito e de difusión, eh, Bueno, meterse ao ao, ao castelán, non para ter unha visibilidade moito maior, eh, pero bueno, eu tamén como traballo con cousas pois bastante experimentais e que salen un pouco do do molde máis institucional ou máis clásico, pois bueno, tamén non interpretei como unha cuestión tamén estética e artística que que bueno, encaixaba por to, por todos os lados. E e o debate pois se si sigue vixente. A ver, na, na cuestión do, do cinema hoxendía, en día, por exemplo, sí si que hai unha evolución moi positiva en canto á construcción de, das películas igual levamos como, non sei, 15 anos, 10 anos, que sí si que se está facendo unha, unha produción en Galicia, en galego, pois, bueno, bastante recoñecida, de bastante calidade e que está triunfando por todo o mundo en aspecto, pois pues bueno, está prevalecendo igual eso e, eu creo que igual as xeracións que están vindo como puido ser o meu caso eh, de, de ver, bueno o, que se nomea como unha bocina de Magaleo que os que estaban facendo esas películas que ves que sí que teñen ese éxito fora, pois, pues bueno, dan alas a, a que sí que pode, pode crear e, e xogar creativamente e estéticamente co galego e que ter portas abertas por todo o mundo e no caso da música tamén, por exemplo, con Bayuca sí que eh, pues, pois bueno, certa repercusión e viaxamos por todo o mundo pois eh, co galego como bandeira, igual que as tanxugueiras por exemplo, que están, están triunfando por todos os lados e creo que eso está tamén abrindo eh, pois a novos grupos e, e a novas xeracións a que se ve que esa, o sea, ese éxito é posible eh, dunha forma natural, non? non? que te teñas que convertir ao castelán e logo facer reconversións e cousas raras. Entón, pois, bueno, nese caso, no caso particular que eu coñezo que é o, o cine e a música, pois, pois bueno, están as portas abertas ou abrindose casi por completo. Hola, sí, eh, boa tarde. Eh, nada, repetir as, o agradecemento dos meus, dos meus compañeros. O meu caso, creo que é un chisco diferente respecto a todos os que falaron hoxe nesta mesa e nas outras, porque eu non nacei en Galicia, eu vim vivir aquí hai, hai 20 anos, fixo en setembro deste ano, era, era unha neniña, verdade? E... Cheguei en Alsa, que é unha chegada moi pouco cinematográfica. Agora acabo de rematar unha peli que comeza con eh, estranxeiro que chega a un sitio neblinoso nunha dilixencia. O meu foi bastante menos romántico, pero estaba intentando ser graciosa, como decían que éramos os serios por decir algo. Eh, pero, bueno, teño que decir que eu sí que creo que viví o meu proceso de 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 adaptación ao país, a lingua e todo o máis con toda a normalidade do mundo. Unha normalidade que veu dada tamén o que, bueno, eh tivo foi moi axudada polo feito de de ser Santiago a a a primeira cidade na que viven en Galicia. Eh sempre pensei que despois, bueno, botei moitísimos anos vivindo na na Coruña, sempre pensei que de ser a Coruña o primeiro o porto o mellor non teria sido O mesmo seguramente teria aprendido galego mesmo, pero aprendizaxe o percorrido seguramente teria sido diverso. E, e aparte bueno, cheguei a un ambiente como era o da universidade, no? onde traballai os primeiros anos, onde o galego era lingua vehicular e lingua social tamén, no? e e, e, e sí que lembro eh tamén esa esa sensación, no? de que o galego da universidade o entendía sen ningún tipo de dificultade pero acordome cando, cando empecé a vivir aquí, eu vivía nun, nun piso na, na Costa Nova de Arriba, onde había así dramas e portal varios, e acordome esas primeras reunións de comunidade, onde me costaba moitísimo eh, seguir os meus veciños, no? eh, que tiñan, bueno, non sei, se dicieron algo máis en xebre, ou un, non sei, eh, en fin, outro, outro tipo de lingua. Eh, Bueno, repito, eu vim moi nena, entón considero que me fixen aquí que me fixen como persoa e que me fixen como artista. De feito, se queredes verme realmente enfadada, pero como un personaje de Mafalda, como guillermito cando deixaba de respirar porque se puña fatal, e cada vez que leo, cada vez pasa menos, gracias a Dios, pero en algún xornal eh, se refírense a mí como cineasta asturiana afincada en Galicia. Entón, eu afincada unha cousa de feitos meus. Os meus amigos para facerme rabiar, dime, afincada, afincada. Xo, <laughs> <laughs> so, joder, que leo 20 anos. <laughs> eh, entón, bueno, eh, eh, repito que cheguei aquí bueno, pola academia, pola universidade e bueno, artista quero pensar que xa estaba antes pero sí que é certo que empecé a, a facer arte, a facer cinema, a escribir a, a facer certas cousas xa estando en Galicia xa falando galego e aí, pois a verdade é que ni, ni, non, ni non pensei non? Eh, sempre foi o, o, o galego a lingua e despois nos proxectos eh, os proxectos nunca os pensei dende, dende a militancia, non? eu creo que sei unha cousa que debería distinguir a vanguarda, non? a arte en xeral, é ser radicalmente autónomo de calquera cousa, de calquera institución e, de, e, e tamén de, cal, de calquer pensamento político empezando polo do propio autor ou autora. ¿no? Que pasa que despois, bueno, pues eres un ser humano, unha cidadada que ten os seus valores e es se están aí. ¿no? Eh, pero creo que, sobre todo, as, as, as dúas longa, longa metrases, ¿no? tanto os que dice Monelos o, o documentario como o Corpo Aberto, que a, o filme que vais a ir agora, eh, xiran moito ao redor da diversidade lingüística. Evidentemente, nun documental non lle vou decir a xente a lingua que vai empregar, que pasa que un documental ten unha etapa de eh, documentación na que de repente todo o mundo fala en galego e unha etapa de rodaxe na que poso unha cámara e a xente ás veces muda a lingua. No? E tes que lembrar a xente, eh, bueno, donde está a... a, a a verdade, non? todos representamos un personaxe no momento que nos poña unha cámara, pero, eh, pero bueno, eso, non lle vou decir ao último derradeiro, gracias a Dios, alcalde franquista da Coruña, en que lingua ten que falar, non vai, a esco, escoller el. Eso no campo documental. E no campo da ficción, claro, se ti está rodando un filme sobre unha aldea da raya en 1909, pois pues pretender que os seus habitantes falen calquera cousa que non se xa galego, eu creo que sería bastante ridículo simplemente pensando na, na, na verosimilitude eh, artística. No? Eh, dito cal, pues, neste último filme que fala das fronteiras, que nos atravesan a moitos niveis, pues, pois tamén hai xente que fala en castelán e xente que fala en portugués. No? Eh, eu creo que, ao final, poñero foco sobre sobre a diversidade lingüística, eh, sobre sí, as eivas, ¿no? porque o sea, evidentemente hai unha perda de falantes que non podemos negar e hai unha, unha lingua minorizada, ¿no? pero, pero reflectir eh, a complexidade do entramado social e lingüístico que vivimos creo que tamén responsabilidade do, do artista. Van quedando cousas bastante interesantes para que despois preguntedes. Vale, vou seguir un pouco o texto de, de, de Maixalá. Eh, o manifesto Maixalá é fundamentalmente unha crítica aos vellos, que non aos devanceiros. Distínguese o que escribeose como se fose vello do que escribiu xa hai anos. Día cita. Nos tencionamos tan só facer unha protesta forte, densa e implacável contra os vellos. Os vellos non son os que escribiron hai moitos anos, aqueles son os devanceiros. Os vellos son os que escreven ose como se vivisen no antonte dos séculos. E vos, que considerades que é ose vello? No vídeo con Né falades de referentes como Laseiro, Seoane, Granel, Cunqueiro, Ferrín e incluso os matices anónimos. Cale a importancia de todos estes referentes no xeito de enfrontar vos a creación cultural e, sobre todo, a nivel lingüístico, fixastes vos ou fixades vos en alguén? Ben, Pois, bellas, desde o meu punto de vista, eh, sendo moi simple, son as propostas para min que non están no mundo, non están no mundo neste momento, non? Ou que o están demais. A que me refiro con que o están demais? Que eu teño a percepción de que tamén hai bastante creación de resposta inmediata, non? Que o final non, non acaba convencéndonos, non, non acaba sendo tampouco contemporánea. Eh, para min o poema é un lugar onde se revelan as afinidades naturais, non? Hai unha un pensamento que me gusta moito de Carson, que ven a dicir algo así como que o poema ti batendo contra o mundo, non? Eu penso que é moi doado ou que nos é moi perceptible, é casi innato, é, é intuitivo saber cando eh un poema nos ofrece a posibilidade de relacionarnos co mundo ou de pensalo dunha maneira diferente, e cando non iso sentímolo, non? Eu creo que ten moito que ver con iso, con esa capacidade de ser contemporáneo. Eh, no terreo específico da poesía, se nos puxásemos así un pouco máis académicos, non? Claro que se poderían citar En fin, poderíanse citar diferenzas ou hai poetas que se fan cargo, non, de certas rupturas da poesía contemporánea e outros non. Esas rupturas poden ser a hibridación enunciativa, poden ser o xogo cos xéneros, hai miles de maneiras de facelo. ISO é bastante evidente. E sobre o terceiro punto, a importancia dos referentes, que tipo de referentes citábamos e demais un um dos xogos cos que máis me divertín eu no caso do Atlas foi esa especie de dedicatoria torrencial, infinita, que é unha especie de recoñecemento a todo aquilo que me influía, non? Eh, a ver, eu teño para min que no fondo non escollemos os referentes, non que parece que nos escollen, que se nos adiren, ou polo menos a min pásame, pásame con quen leo. Eu paso moito tempo prendada aí dunha poeta ou dun poeta, non parece que paso moito tempo como eh, intentando gabear polos sombreiros dese poeta ou desa poeta, e logo, cando pasan ou dous anos, vou, vai gastándose esa relación, e aparece outro poeta do que aprender ou outra poeta. Pero para min, os referentes son moi libres, non? Eh, foron dende libres, dende hai moito, moito tempo, e, son fundamentais, creo, para entender o que, o que escribo. eh, Ademais, non hai modo, tampouco, que vos dicía, non, non hai modo de escollelos no fondo. É algo moi natural. Sobre a cuestión lingüística, eu creo que a miña proposta debe ser por deformación profesional, porque como fun filóloga tratei demais coas palabras, a miña proposta nunca pivotou moito ou nunca se centrou moito no modelo de lingua teño que dicir, non? Teño para min que as grandes preguntas para min eran outras. Si sí que é certo que ás veces se poden detectar, pois eu que sei, pequenas chiscadelas, non? Pódese detectar aí unha, unha especie de pulsión etimolóxica evidente, non? Un intento de andar fuchicando nas raíces das palabras e ver que pasa nelas, non? pero non poderia dicir que propiamente eh, teña referentes dende punto de vista, dendo, dendo punto de vista da súa do seu coidado lingüístico, creo que é moito máis irracional esa relación. Vello, xa, <laughs> <laughs> no aquí. <laughs> eh, eh, o sea, cando cando esta pregunta, cando nos mandache tal, dixo, bua, que non sei como <risa> como dirir, <laughs> como que contestar. E por poñer claro, casos que eu coñezo, por exemplo, no, eh, no mundo da videocreación ou do cinema, eh, sobre todo cando nos preguntan no vídeo que fixemos para a publicación de referentes e tal, claro, no cinema en Galicia ten moi pouca historia e certamente as primeiras películas en galego que se fixaron son a finais dos anos 80. Entón, é como que ainda se está como non sei como dicirlo, bueno, eh, construindo un construindo un imaxinario, se está, bueno, construindo unha tradición, entón chamarlle vello alguén no cinema, oh, o sea, agora mesmo é un pouco un pouco difícil, non sei, non sei, non sabría construir unha, unha resposta adecuada. E no da no da tamén, por exemplo, é moi difícil porque é un campo moi pequeniño, que en Galicia é unha produción moi difícil e, aínda ainda falaba, creo que como Manolo Nola na entrada, que decía, claro, tú debes ser dos primeiros videocreadores así en directo para bandas de música e tal, dixo, bueno, non sei se son dos primeiros, pero claro, tamén iso corresponde tamén a unha evolución tecnolóxica de, de, de pois, pues, bueno, nos festivais ou nos concertos que ahora cada vez hai mellores infraestructuras, mellores pantallas, entón iso tamén leva a abrir camiños novos que, claro, antes non, se, non existían. Entón, bueno, nese aspecto de vello un pouco ambiguo e difícil. E en canto a referentes, pois un, un o sea, un pouco similar, eh, xa che digo, cando nos preguntando os referentes, eu pensaba así, referentes de fai moitos anos, claro, non hai tantos no, no cinema na videocreación non, non, podo dar moitos nomes en galegos porque non casi non existen. Eh, teremos que remontar pois pues, eso eso que dixen Eugenio Granel, que así un pouco a persoa que introduxese un pouco o cine abstrato con pintura e cousas así, bueno, pero son cousas moi puntuais e non estamos vendo ata o que dicía antes, fai desde fai 20 anos pa aquí como si que hai un, un un grande elenco de, de, creadores que están, bueno, non sei, facendo de todo tipo e cousas moi contemporáneas, outras menos, outras máis vanguardistas. E por aí sí que poderíamos dar referentes pois pues, máis, máis de agora. E, e tamén o que dice Alba de, de referentes anónimos, pois, pues, por exemplo, a mí tamén me gusta, o sea, onde moito máis aprendo e e onde me gusta buscar tamén inspiración é pois pues, na casa, cando vou á casa dos meus abuelos e estou aí un, un rato falando con eles, para mí iso tamén, o sea, é a inspiración eso tamén. O sea, donde, de onde máis saco pensamentos despois para crear tamén, ainda que seña moi diferente só que acaba resultando, pero bueno, eh, é unha boa base. Vale, eu creo que vou ser un poquinho vou me meter nun xardín, Adrián, a ver se si me ajudas a, a, sair. Eh, estos días tamén pensando, bueno, tivemos moita sorte porque David nos pasou unha chuleta xa con, como co manifesto moi masticado, no, e, e como subliñando os os puntos dos que sería interesante falar, etc. etc E foi como aínda máis doado, no, o, sea, o manifesto en si sí mesmo é moi moi suxerente, pero foi aínda máis doado em eh, centrarse, non? no, no tema. E claro, eu eu pensaba, no, eh pasaron 100 anos, no, que a diferencia, que son moitas, no, entre entre a sociedade de Manuel Antonio e a nosa, sobre todo a relación do artista e do artista Eh, galego o que trabajan en galego eh, ahora y antes. Yo ¿no? eh, creo que es ineludible un discurso sobre la relación con poder, ¿no? porque efectivamente eh, de aquel lado galego estaba cero institucionalizado y ahora pues, mmm, afortunadamente eh, tenemos eh, una pues, serie de instituciones como a que nos acoge No sé no si se Manuel Antonio estaría sentado aquí. Yo creo que somos poco vanguardistas. Seguramente Manuel Antonio estaría aquí. Sí. non sei, facendo algún tipo de, de performance ou algo, eh, porque era un iconoclasta, no? claramente, o sea, a veces non seu, no seu manifesto, no? non, ten, non se corta nada en, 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 en arremeter contra, contra os grandes nomes da literatura, etc. No? Entón, bueno, aterrizando isto, ¿no? cando falo da, da relación co poder, eh, no mundo do cine, chegarome que algo dixo antes Toriñán e eu cheguei tarde, Eh, o cine é un arte industrial, ¿no? o sea, podes hai unha vertente tamén experimental a que podes acceder con menos recursos económicos, ¿no? Eh, pero ten unha vertente industrial que está, bueno, moi atravesada por eh, eh, polo institucional e tamén polo mundo do, do traballo, pola distribución, por, por moitísimas cousas, ¿no? Entón, que son os vellos para min? Pois pues para min os vellos é o novo cinema galego, teño que decir. E digo con todo afecto, amor e respeto por ese cinema pero sí que é certo que eu creo que compre no noso ambiente, ou mellor empezar a facer certo tipo de reflexión pública sobre como chegamos a eh, canonizar un cinema eh promovido por prácticas institucionais que precarizan eh esa arte, ¿no? O sea, para, para entendernos, o, o novo cinema galego é un cinema que se fai con tres duros que non crea industria, non crea tecido eh, de traballadores, non crea masa crítica ao seu redor que pidan dereitos, etc, etc., porque está feito con tres duros e tres amigos, eh, pero que funciona moi ben en festivais internacionais, eh, o cal serve tamén para que dende mm, o goberno de Galicia eh, se poñan moitas medallas, pero que tamén polo, pola perversidade do, do, do sistema de distribución cinematográfica, eu creo que tamén un pouco pola natureza deses de, de, de filmes, pero imos deixalo na, na distribución, eh, non é tan doado que chega ao espectador. Eh, co cal, bueno, hai un punto de esterilidade. Eh, o sea, eh, admitindo, por suposto, que son eh, moitas, moitos estes filmes eh, grandes obras e, e por suposto, que están abrindo camiño e que agora mesmo, cualquera de nós, vai a un festival internacional xa co feito de, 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 ser galego, de facer cinema en galego, xa te miran con certo respeto, eso, eso é innegable. Pero sí que é certo que, que bueno, que dende a institución se está favorecendo eh, e desde os medios eh, parece como que se estaban agloreando eh, un artefacto cultural que ao final eu creo que lle fai o xogo poder, ou pode facer o xogo poder. O manifesto recomenda a vellos da cultura galega tirar para a corte. A influencia madrileña era un problema tamén hai cen anos. Día cita. Os vellos, ista gafualla, que de ser legada a sí mesma debería irse, por exemplo, a Madrid, metrópoli peninsular da barbarie civilizada, onde a súa teimosía anticronolóxica encadraría moi ben, completando aquel ambiente de inferioridade. E xa dixen que estaba de actualidade, non o manifesto. Sega ter Madrid, e como Madrid e España, esa capacidade de influencia nas nosas artistas na actualidade? Credes que para triunfar hai que crear artefactos artísticos que poidan triunfar en Madrid e con iso perde calidade a nosa expresión cultural? No vosso caso, exerce alguna influencia? Coñecedes casos de artistas que traballen tendo isto en mente ou que traballen coa idea de triunfar en algún lugar como plataformas de Netflix, redes sociais, etcétera? Ben, pois vou falar así en primeira persoa, porque estou convencida de que outras, outras autoras, outros autores, seguramente, non sei se no discurso público, pero na praxe, a resposta sería bastante distinta. Eu creo que nunca privilexiei a chegada dos meus poemas ao castelán, de feito, para mostra, eh, en fin, eh, coido que a traducción do Atlas, que é un libro de 2019, vai para o 2023, eh, o castelán. En fin, todo foi con calma e chegaron antes, azarosamente, outro tipo de traduccións. Non? Chegou no seu día unha traducción completa o catalán, feita de moto propio por unha persoa que o lera. Chegou tamén no seu día, trouxo moitas alegrías antes mesmo de existir o Atlas, chegaron poemas traducidos ao inglés por parte dun rapaz que comezara a aprender galego, pasara por aquí un verán, eh, Jacob Rogers eh, decidiu poñerse a traducir e gañou algún certame non? de traducción importante en Norteamérica con algún deses poemas. Entón, con todo isto que vos conto, que realmente unha potencialidade da poesía galega, penso eu, que ás veces se nos esquece, que a mí me gusta moito recordar, eh, é a seguinte, é a súa capacidade, quero creer, para vadear certos centros. Eu sosteño que a poesía galega se adiantou moitísimas veces a poesía escrita en castelán ou adiantou temas, non adiantou experimentación que logo se deu na poesía en castelán unha década ou década e media máis tarde. E, de feito, no meu primeiro ano de lector en Oxford eh, ofreceran nos dar así unha especie de conferencias na Bodleian que é a biblioteca propia da universidade e un dos temas que eu tratara fora este, non? Como diversas propostas, pois pensemos, eu que sei, en ciclos como o de inversos ou pensemos nos seminarios non? de traducción poética da Illa de San Simón, parecen capaces de badear certos non centros, parecen capaces polo menos de facer o salto ou non pasar necesariamente pola traducción ao castelán de partida. Eh, que pasa? Exerce influencia a Madrid ou de xeito? Home, eu teño que recoñecer que como, como poeta, Eh, para min a visibilidade chegou co premio nacional. E isto tamén nos daría para reflexionar un pouquiño. Eh, contáballe outro día a Marmato que estaba dándolle unha volta, non, a todo este tema de premios nacionais eh que escriben en galego, sobre todo poesía, etc. Contaba yo outro día a ela que, home, o mellor eran horas de dalle unha volta de pensar como teñen tal capacidade para refrendar propostas que aquí existían, non? E propostas ademais de creadoras super sólidas pensando en casos como, en fin, todo, os que todos coñecedes, non? Poetas super super sólidas, super sólidos eh, é evidente que continúan tendo un poder increíble, non fora, non, non só no, a hora de crear pois, certas, non sei, ligazóns, a hora de resonar, senón que aquí mesmo, dentro, para a propia cultura galega, parece que ditan cousas. E, polo demais, o último punto, galera. O último punto... Xerce influencia, que busquen, ok. Que busquen, farem... En fin, falo vos, Netflix. claro, falo vos un pouquinho por min, seguramente co, co caso de Netflix e demais se poida estender, non? para min a apertura a diferentes fontes artísticas e a diferentes tradicións literarias diría que foi algo moi natural. Non? Foi algo que medrando como un adolescente que lía basicamente poetas dos 80 e 90 chega un momento no que comezo a ler poetas de fora. Non? E quedo moito tempo prendida pois, eu que sei, da prosa de Elías Canetti para o caso de Centro Europa ou quedo moito tempo prendida dos poetas norteamericanos. Foi un pouquiño así, eh, en fin hai maneiras e maneiras non de badear certos centros. Eh, bueno, esta cuestión, jodame un pouco, porque eu agora estou vivendo en Madrid, entonces <risa> <risa> eh, sinto un pouco sinalado. Pero bueno, eh, ao final, bueno, todos, todos temos que traballar e hai que buscar onde se pode. Pero bueno, O sen no meu caso son circunstancias que se van dando e bueno, esta etapa toca ali. E pero en canto, a, o sea, a creación sí que non non eh, nunca me plantexei eso de que, o sea, non estou en Madrid porque queira ter esa difusión ou ese éxito e tal, máis, bueno, circunstancias persoais e laborais. E e pero bueno, o epicentro da da miña creación sí que sempre é como, o sea, non se explicaron palabras, é como que sempre teño Galicia presente eh, o sea, tanto para a creación como para non sei, hai algo aí que non, que non o dou explicado con palabras e entón, pois bueno eh, o sea, como sigue a, a, a unión das preguntas eh, eso, se, se, bueno, se crees que para triunfar hai que facer algo parecido que triunfar Madrid, eh, vale, Madrid, sí, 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 sí. O se hai que Sí, algo bueno, a ver, en fin negro, claro. No. Sí, eu, ao final, bueno, está claro que onde donde ao final obté repercusión e onde ao final rompes un pouco o cascarón e si, si triunfas ao mellor pues, en Madrid ou, ou, ou fora de Galicia, como o que dice que obtuvo o reconhecimento co premio e tal, eh, pues, non en concreto con Bayuca, por exemplo, o primer concerto que dimos foi en Madrid e costou bastante ter un pouco de continuidade e, e trasladar un pouco o éxito aquí a Galicia. E ata que non houbo ese reconhecimento maior en Madrid e, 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 ainda o e seguimos sentindo, como que vamos a Madrid Barcelona e tal, e hai unha repercusión que notamos diferente a que temos en Galicia e, bueno, hai veces que, non sei, dá que reflexionar e, e sí si que, bueno, de certa maneira, a, a construcción a mellor anual de dunha produción artística é difícil eh, solo desenvolvela en Galicia e un pouco tamén análise que facían antes Ángeles de, da industria e todo isto que eh, en casos pues, do, do cine, da música, de, da videocreación eh, é moi complicado manter unha Unha, unha liña de traballo constante durante todo un ano eh, ou durante varios anos e que só se vexa eh, reconhecida recoñecida en Galicia e, bueno, eu, o sea, falo desde a miña perspectiva personal e, e sí que con que, por exemplo, eso, que ata que non eh, vimos ese, ese reconhecimento fora, pois non non se nos deu certa consideración aquí, ou, bueno, ou esa é a nosa impresión, a mellor. Eh? Eh, e, e, certamente, ahora pasou nos un caso curioso, que, bueno, houve un, un, uns DJs alemáns que fixaron un remix dunha canción nosa e tal, e, o sea, é, ma, é curioso como ten má repercusión eso, que non a mellor os centros de concertos que dimos por aí, cheos de xente, e o sea, solo se nomea que uns dígais alemáns sacaron a canción, bah. entón, bueno, eh, aí está un pouco sobre a mesa eso, e casos concretos, sí, o sea, eu sí que coñezo xente que eh, en es profeso vai a Madrid ca conciencia de que que ir ahí porque, o, meu, o sea, o sitio onde pode triunfar e, e, e onde vai obter a, o seu reconhecimento artístico e só vai obter aí. Pero, bueno, eso xa cada un, non sei, que penso que queira. E, bueno, pouco máis. Eh, sí, a ver, eu creo que mm, na, eh, en certos niveis eh, culturais eu creo que sí que a relación eh, bueno, de Madrid ou de esa España castellón falante con, con outras realidades, artísticamente eu creo que me llorou. Eh, estaba pensando agora, mentre falaba Adrián, ¿no? algo tan banal, vos parece, pero creo que bastante, bastante significativo e con bastante máis poder do que parece nos ¿no? premios, os premios Goya. E aí... Catro anos, creo que foi, houve un filme vasco que se chama Andía, que era a historia dun xigante eh, durante as garras carlistas, tal. filme maravilloso, gañou, creo que, dez premios Goya. Eh, Estiu do 93 foi, foi un éxito, supoño que o está sendo tamén. Eh, bueno, es, Alcarrazo ben refrendada por ese oso de oro en Berlín, pero eh, Estiu, ainda que foi... Eh, tamén levar a premio, creo que xora do unha movida destas. Sí, pode ser. Sí, pero foi máis ben un rollo boca, boca, boca orella, no? e realmente foi un filme que se, que se viu en toda España. E, o que voto de menos aí, con este tipo de produccións, con estes orzamentos, este tipo de historias, no? que onde nos podemos estar movendo agora co corpo aberto, é que a pesar de toda esa cantidad de premios, a pesar de que moitísimos cines do Estado se vexan versión original eh, con subtítulos en castelán, despois que a televisión pública non, non vote, eh, esas, esas películas en galego, en catalán ou en vasco, eh, en prime time e en lengua original con subtítulos. ¿no? Eh, que o mellor, bueno, eh, eh, Somos mal pensados e simplemente esta eiva que hai en España con subtitular as cousas <laughs> non ten nada que ver co, co galego, catalán e, e, e o vasco, non? Pero a min chamou moita atención, non? Que logo de levar dez an, an día, eh, eu ao final conseguín vela na tele unha vez como ás once media da noite, na dúas, e dobrada ao español. O sea tiven eu que fuchicar na mia tele para, para vela en vasco con, con subtítulos, non? eh, en este último filme no Corpo Aberto está participado por Televisión Española está, hai un 80% de galego o, sea, o mestre fala es en castelán os nenos o cura o mestre fala en castelán entre eles e despues hai un par de personaxes portugueses pero morren enseguida spoiler pero e aparte bueno, é un galego do xurés que cuidamos moito en, en intentar caracterizar, con ayuda de, bueno, de Manuel González de la Academia, e mucha gente de la zona, un galego como muy, muy estricto ¿no? da, de, de ese lugar. Eh, a veces ni siquiera tan inteligible para gente que, non, bueno, que esté más afeita o, o galego normativo. No es eh, a subtitular a película, ni, ni nos lo pidió Televisión Española, ni nos lo pidió Filmax. ¿Qué pasa? Que esto seguramente va a condicionar en cuantas en cantas salas de cinema vais a ir. ¿no? eh, pero é un problema de España, quero decir. Eh, aléndo os Pirineos, tálles igual. O sea, dálles igual que estea en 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 castelán, en galego, en catalán ou en serbo-croata. O sea, aí realmente o que o que o que se xoga é outra cousa, ¿no? Entón, bueno, iso, me estende moito nas respostas, quería simplemente eh apuntar tamén que igual que antes facía a a reflexión, ¿no? Pasaron 100 anos, hai hai cuestións que agroman agora, que seguramente non estaban cando Manuel Antonio escribiu o manifesto, eh, creo que agora a cercanía das outras metrópoles eh, é eh, moito máis significativa. Quero dizer, agora sí que hai unha globalización e sí que buscamos referentes e buscamos unha presenza que non que vai, vai alén de Madrid, claramente. Ben, seguindo con este fío, o manifesto tamén recolle e que xa vai tendo caráuter crónico a atrofia de sensibilidade na maioría dos que escreven en galego e ameázanos o contaxo do pobo se non se atalla o mal. Búscase facer o mesmo que hai na outra cultura próxima coa intención de normalizar a nosa lingua? Imitamos a outros ou credes que é mellor percorrer un camiño propio, ainda que non se xa comprendido por algunha da xente do pobo que adoita consumir o produto cultural foráneo? Pensamos, pois, no que fixo Manuel Antonio, a difusión e éxito que tivo. Como credes que se está a comportar o sector cultural neste senso? Buscades popularidade e difusión no que facedes? Aspirades a unha gran difusión da vosa arte? Ben, eh, pois eu que sei, eu son unha acérrima defensora do camiño propio. Eh, eu penso que efectivamente as imitacións eh, os imitadores, as imitadoras esgotanse moi pronto, que callan un tempo, pero é un pouco na liña o que vos comentaba antes, non acaban de convencernos é algo casi intuitivo. Eu contei nocentos de veces que, bueno, cando me decidín non a recompilar os poemas daqueles cinco anos e demais, era tal o grau de especificidade desas teimas miñas, non? Desas curiosidades ou desas eh, peculiaridades que imantan os poemas do Atlas, que eu dicía, isto non, non, non vai casar non? na cabeza de ninguén, non vai ter ningún tipo de sentido pero sí, eh, sí que o ten, non? Todo acaba buscando o seu sitio e todo acaba resoando, non? Nas persoas axeitadas. Para iso somos tantos como diversos. E, seguramente, pola miña propia traxectoria, iso dunha rapaza que pasaba por certames e que ia vendo cousas publicadas, eu diría vos que mm, creo que non, non busquei conscientemente nunca popularidade, E nunca busquei forzar os tempos, eu non tiña ningún tipo de obsesión por publicar, porque era algo que me parecía moi natural e porque tamén foi un desaxelación que foi vendo nacer internet. Entón, por suposto que tivemos 20, tivemos fotolog, no meu caso. E para min, hai un pouquiño un campo de provas ou un campo de experimentación, un pouco lugar onde dar a ver o que ia escribindo foi durante uns anos Instagram. Entón, toda esa presión no, ou todo ese desexo de... Non sei, non sei tanto se de difusión ou de que cousa, eh saía por aí, non? É certo que no fondo, cando facemos algo, cando acabamos creando algo, é de verdade queremos comunicalo ou queremos compartilo. Entón, non sei se busco precisamente ou se busquei nunca popularidade, pero buscar difusión hai sempre un momento no que é natural. Bueno, eu creo que me adiantei antes un pouco tamén a esta pregunta, pero, pero sí, o sea, coincide totalmente co que acaba de decir Alba e, e, e por exemplo, asa, as redes sociais sí que ahora permiten un tipo de, de difusión diferente a que se podría facer antes. Eh, pero, bueno, o sea, difusión sí, claro, eu sí que quero. <laughs> o sea, difusión e todo o todo que seña nese sentido de mostrar o meu traballo que sobre todo son cousas así experimentais e pequenas e, e historias propias da dos cos meus amigos e ca miña familia. Pois bueno, un canto máis se poida ver moito mellor e un pouco eh, volvendo ao que xe Ángeles da do novo cinema Galeo, que, que triunfa moito en festivais e non ten tanta repercusión ao mellor no, no espectador xeral eh bueno, o sea, eu creo que ese é o traballo eh Que, que hai que desenvolver e a min é o que me gusta por exemplo, o sea, hai que buscar a maior difusión posible e con Bayuca, por exemplo, é algo que eu non vivira, porque, o sea, como eu cinema era unha difusión moi, moi pequena e, e, hostia, pois sí, dá gusto que o teu traballo se recoñeza fora e máis cunha identidade propia e se o faz, bueno, pois eso relacionado, pois eh con cousas cercanas á túa propia identidade e co galego por por encima de todo e que triunfe pois pues, por fora e seña reconhecido, pois pues, eh mellor que mellor e canta máis difusión, aí estamos de acordo todos que, o sea, que intentamos buscar ao fin ao cabo. Sí, totalmente. Claro, pasa algo para para comunicar e o sea, para chegar ao no outro. Po, non por popularidade, ao mellor que o claro, que sí, dixo ela, sí, pero no claro. Claro, claro, no, no, pero, pero, pero faz algo porque tens a necesidade radical e perentoria de facelo, ¿no? Eu sempre conto que os procesos cinematográficos, por exemplo, para levantar unha longa metraxe, inda que só sexa a parte de producción de levantar os cartos, eh, despois, bueno, formar equipo, tal, nos es que non sei canto, alonganse moitísimo no tempo, se non tes, eso sigo sí, unha teima, se non tes unha obsesión eh, e unha necesidade moi íntima e moi verdadeira de contar algo, había esta chea de cousas, quero dicir, hai máis cousas que pero hai algo nesa historia que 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 que, que prentorio que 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 o sea, que é urgente, que non é urgente como para que teña que ser xa, pero que é urgente como para que non podas pasar toda a vida sen sen facelo, no? E e nada, volvendo a a aquí a, a ao meu cortello, que creo que me estou centrando moito no, no no cine, pero bueno, ao final é é do que sei, non? Eh, se falamos de, de difusión, claro, para nós hai unha cousa moi importante que é eh a existencia deses templos, no, que son as salas de de cinema, que cada vez están máis en perigo de de extinción, no? E aí, pues, unha vez máis, no? O sea, se pudésemos contar coa complicidade das institucións para eh para distribución, para reabrir bellos cinemas ou para proyectar en en salas, eso... Eso eh, é o máis importante, no? Porque antes aludía eh, a a Netflix, no? Si, sí, o sea, todos temos plataformas na casa e e Filming e no, non sei qué, pero é que non é o mesmo. Eu consumo moitísimo cine así, pero non é o mesmo. Eh, eh os os a xente do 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 ás veces irritanos un pouco cando parece que que so hai importante, no? e eh, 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 bueno, eh aquí o meu compañero Adrián que traballa con, con Bayuca, ademais no sabe ben da importancia do auditivo, no? do, do, do son e, e do importantísimo que é igual que unha proxección parece que estamos falando das condicións de, de visualización dunha peza, no? pero as condicións de, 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 de transmisión do, do, do son é, é, é algo fundamental no? nos no último traballo contamos con bueno, tivemos a imensísima fortuna de contar con Mercedes Peón para, para banda sonora que atravesa todo o filme, que non é simplemente pezas musicais, non? senón que é a construcción do espazo sonoro. E claro, digo, ostras, é que isto na casa, claro, isto na casa é, é outra cousa. Non? É, eh, contaba a Adrián, a última vez que coincidimos, que, que en, en o vira en eh, no Couto, no no Letras e que estaba ahí, claro, nunca ouvir a con Bayuca e tal, e eu estaba ahí, pero flipando, decía, "Buah, que guai, ¿no?" Porque era, claro, era realmente este rollo feira, ¿no? Todo el mundo aí, <laughs> el coordenador, a pantalla, decía, claro, é es que o cine ten que ser sempre esto, ¿no? En, en calquera forma, ¿no? O sea, eu considero o cine tamén, evidentemente, todas as súas pezas experimentais e o cinema en directo que fai con Bayuca, o sea, o, o cinema ten que ser lituixa, ¿no? Non no, no, no ten que ser unha experiencia solitaria, ser posible, ¿no? Pero pero bueno, aí confluen moitos máis factores que van alendo do, do, do propio creador ou creadora ou da propia creación. A mesma idea de atrofia cultural aparece no fragmento recollido en Pollitos Bien, Mol, mal pro castelán, idioma oficial da cursilería, que polo mesmo ten dereito a aquelas cousas e mal pro galego dino de moita mellor sorte. Temos que ter de todo na lingua na cultura galega. Vos que coñecedes outros contextos, outros países, ali tamén copian de outros lugares. Todos os países deben ter moi vos poetas, moi vos músicos, ou un audiovisual de nivel para cadar o nivel de cultura desacomplexada ou normalizada. Cal é o camiño que se debería tomar tendo en conta as políticas públicas e o reparto de fondos públicos? Non é pouca cousa, eh? Iso, iso último. Entón, Eh, para min é evidente que que exista variedade, non? Que exista pois todo tipo de manifestación artística en galego, desde o galego ou desde unha ollada galega, é un indicador de saúde desa cultura, non? Pero tamén recoñezo que hai un punto aquí de, bueno, pegada, digamos, das tradicións e dos costumes, e incluso hai un punto azaroso en todo isto eh, máis na era de internet, non? Porque eu pregunto moitas veces se a día de hoxe estamos tan seguros de se un rapaz de Forcarei ten máis que ver co rapaz da casa do lado ou ten máis que ver co, non sei, pois co streamer que está vendo cinco horas ao día xogar a non sei que na outra punta do mundo. Entón, non teño eu tan claro non? Eh, de que punto partimos a día de hoxe para pensar non? no que se consome, no que se quere consumir, no, que, no tipo de produtos que debe, se deberían ter. Non? non sei se todos os países deben ter moi boas poetas, moi boas músicas, moi boas... Mm. O que sí teño claro é que En canto ao último, non? en canto a cales deberían ser as apostas, eh, en canto ás políticas públicas, que camiños se deberían tomar pois para min aí deberá darse un cando menos un contrapeso interesante entre apoiar as creacións emerxentes por unha banda e por outra, pois tamén ser conscientes, creo eu, pois de determinados valores, de determinados sectores, chamémoslle, estratégicos. Non? Se vemos que efectivamente algo acontece eh, coa poesía, polo menos simbólicamente, creo eu, eh dentro do do sistema literario haberá que darlle un pensamento a iso, non? Ou haberá que intentar, penso eu, optar por mecanismos de difusión fortes, em eh, poñer a andar, non, certas, non sei, certos mecanismos que coloquen esa poesía pois en diálogo con outras poesías do mundo pareceme bastante claro, non? Eh, facer apostas de certa envergadura, de certo calado. Eu penso que o mellor, pois, convocar o enésimo certame de poesía non enésimo concello non vai cambiar as cousas. Pero darlle a volta, non, eh, facer unhas axudas de creación, ou o que vos dicía, ou ter algo máis de coidado con esas redes de difusión internacional, sí que pode cambiar cousas. Eh... Se estaba elaborando ora un pouco así eh, estaba pensando que igual xa non pola lingua, pero eu creo que igual aquí, o sea en Galicia a nivel cultural, no cinema, na música, eh o ano pasado, vamos, eh, temos certo complexo a mellor das correntes que había ou que hai por Europa adiante e por o mundo adiante, igual máis vanguardistas ou máis contemporáneas. E xa digo, non, o xa, xa non pola lingua, que eu creo que esa barreira igual xa está superada de, de facer arte en galego e tal. E pasou un caso curioso de, bueno, eh, claro, a, a, cando estás estudiando e tal, que te estás formando artisticamente e todo isto, eh, vendo referentes, claro, agora co acceso a internet e eh, todo iso é moito máis fácil. Eh, bueno, hasta que non empecé igual así a acudir a festivais, pues, como que hai aquí en Santiago Corte Circuito e cousas así que temos uns festivais moi guais por Galicia. E joder, eu vía, non sei, sé, un cineasta alemán, antropólogo, non sei qué, que está nun poblado en Bolivia e tal. Eh, un músico produtor alemán que pasou uns días en Senegal e grabou un disco con, tal. Joder. Pero iso, si o sea, podemos facer aquí perfectamente. E aí, eu polo menos tivo un cambio de chip e tamén, por exemplo, un burela que temos as Batucotabanca, que con outro proxecto que tiña antes, fixamos unhas cancións, un documental. E bueno, non sei, eh e copiar, bueno, ao final, o sea, hoxe en día está todo tan globalizado que, bueno, eh te, influenciámonos por todos os lados e hai cousas positivas e é o que digo. No meu caso, borracei con eso e e e deu-me alas a, a poder xa o sea, refulmonrales as cousas que ouvia de xente eh de fora e joder, por que non podemos facelo aquí e can, can a nosa propia mirada e non sei, temos cousas moi interesantes que contar. Si, sí, no, totalmente. Eh, moi de acordo co que di Adrián de, de contaminarse sempre, non? O máis o máis posible. Eh eh outro día falaba cunha cun amiga escritora e decía que os audiovisuais sempre andades como dicindo que que a xente de outros ideos artísticos en Galicia que que hai máis comunicación e que nos estamos aí no noso corriño pode ser, eh, no noso, e habería que darme unha pensada tamén a eso, e un modelo de de festival eh, eh. pero si sí, contaminarse eh, coa xente de fora e coa xente de dentro e con e cos outras artes, no? Eso eso sen dúbida. E despois pff, respecto ao tema, claro, de explicación pública e que un, é un ese un temazo eh, imposible de contestar, imposible de dar unha resposta, unha resposta breve, ¿no? eu simplemente incidiría en que unha clave é eh, a existencia de axudas que vayan directamente aos creadores e creadoras, e creo que no caso do, do cinema galego, por exemplo, a existencia dunhas axudas de talento, non temos axudas de talento, as axudas de desenvolvemento, as de producción. De desenvolvemento e de produción son para productoras, ou sea, ti vais no pack do proxecto. As de talento son directamente o creador para escribir un guión, facer unha curta ou unha longa de, de orzamento limitado. E, e, e ese foi realmente o, o catalizador do cinema galego contemporáneo, esas axudas de talento. ¿no? Entón, quero dicir, ese modelo, incluso mesmo aplicado a, a outras artes, seguramente é a chave para moitas cousas. ¿no? E despois, eso, non, como, como creadores e creadoras, non deixar non perder nunca de vista pois pues a, a relación co, co poder no? e a mediación que pode facer o poder da, da tua arte, no? tanto no constitutivo como na, como na difusión. No? E, eh, e aí creo que sí que, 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 compre estar atentos, no? porque ao final pues no caso do no cinema, por exemplo, hai comisións que, que son as que dan as ayudas, que se rixen en principio por criterios artísticos, pero, bueno, sempre pode haber eh, intereses, sempre pode haber temas que gusten máis, que gusten menos, e eh, aí eu creo que hai que ser moi, moi conscientes e moi, moi honestos e moi honestas, non? Eh, digo porque se non é paradóxico, non estamos aquí falando de vanguarda falando de Manuel Antonio, no, e ao mesmo tempo laiándonos, no, da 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 falta de de tutela. Evidentemente non pedimos unha tutela, eh eh o cine en en concreto como arte industrial eh implica tamén moitos postos de traballo, eh ten que estar tan subvencionado como como leite ou como ou como a pesca, por exemplos que que que, que que usei, pero pero eso, no que hai que, que pegar unha pensada tamén a, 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 relación do artista co coa institución e co poder. Ben, creo que imos algo sustos de tempo, eu non sei se tiña un, un cuarto de hora máis, non, porque empecé en cuarto de hora tarde, entón podo podo facer aínda unha pregunta máis. Teño máis preguntas, pero vou facer unha máis e despois deixo vos a vos preguntar. Eh, Manuel Antonio Cebreiro eh, danlle moito peso o feito artístico como medio para galeguizar e para normalizar o país. Así di o manifesto. Porque o voltario castramento espiritual e colectivo que supón na Galiza a existencia do caciquismo, da ignoranza, do renunzamento á vida e á dignidade, compra nulalo denantes no terreo político-social no senso estético. É a arte, a cultura, o lugar que debe adiantar as mudanzas sociais? Credes que a cultura galega é unha ferramenta válida para isto? Foi así ata agora. Pasou mesmo co arte como detentora da lingua galega, foi é o medio que provocou que moita xente se normalizase lingüisticamente falando. Estamos deixando de pisar o acelerador neste ámbito porque considerámoso xa gañado fronte a outros como oido empresarial, educativo, etcétera empezando por esta última, eu creo que sí que hai unha certa sensación de tranquilidade, non? De que efectivamente o galego si sí parece funcionar como lingua de cultura e seguramente sí que se estea deixando de pisar o acelerador aí. En canto a, a arte ou lugar ou a cultura ou lugar que debe adiantar pois mudanzas sociais, Para mí, a arte non debe nada. Nunca debe nada, non? Eh en liña co que dicía antes Ángeles, eh o meu compromiso como moito, non? É eh, coa miña obra e eh, parando aí, non? Sen máis. Evidentemente vai estar influenciado por todo, non? Por toda a carga de cuestións, non? Que me que me que me cada día, que me, que me intrigan e que me preocupan, pero creo que a arte non debe nada. O que sí é, para min, é un campo de probas privilexiado, penso que é un campo de probas privilexiado que, ás veces, moitas veces, claro, que se adianta a mudanzas sociais, eh, tanto se adianta que mesmo é un lugar fantástico para enunciar utopías, iso é evidente. Sobre se a cultura conseguiu de algún xeito, ou foi unha especie de catalizador, normalizador, para para algunhas persoas, non, para efectuar cambios de lingua e demais, que provocou que a xente se normalizase. Eu penso que sí, que en certo modo sí, porque o feito de inserirse nunha tradición e de atopar espazos de diálogo, pois hai parte non da capacidade de encantamento da literatura que reside aí. Reside nese apoiarse nunha parede, non apoiarse un pouco de máis, que esa parede parece que se dé a volta e que descubramos que aí había unha cultura, non? E había unha tradición propia e que todo iso nos faga sentir tan partícipes que tire tamén non pola normalización lingüística. iso pasa, hai centos de, de, de casos de creadores e creadoras galegas que desecharon inserirse nunha tradición e o cambio lingüístico seguiu, penso eu. Si, sí, o sea, tamén creo que hai sí, certa tranquilidade e, e, de feito, certa... Bueno, o sea, non sei, ou polo menos a miña visión de que sí si, si, que no cinema e na música é un bom momento de, polo menos de creadores e de transmisión eh lingua e xa non só aquí, senón por todos os lados. E e non sei, estaba pensando en outra cousas antes e agora foi, xa. pero bueno, eh, que vamos, que si, sí, que eu polo contexto no que no que vivo, vexo que si sí, e ademais, eh, o sea, vexo, vexo en cer, en, o sea, en certas creacións, en certos creadores que casi xe como un, un, un estigma de, de, non crear en galego. O sea, como... Sí, sí. Da, o sea, bueno, non sei, non quero especificar en, en, en individuos, pero... O sea, igual xente que non é consumidor habitual, neste caso do galego, o, o sea... Eh, bueno, non sei como expresalo, eso, para, que non quede mal. Eh, bueno, que parece que, o sea, que queda moi ben tamén ahora eh, como facer creacións en galego, ou polo menos que levan esa etiqueta, Eh, eu, bueno, polo, polo ámbito no que, no que conhece, no, no, que me vou entón por eso hai, o sea, parece que dá rubor non, non crear en galego entón, pero bueno, pues, si, si ese é o rubor pues, que <laughs> usted, canta máis creación en galego axe, moito mellor Sí, no, un pouco un, un pouco mesmo, ¿no? eh, sei que é moi paradóxico que o que dixen antes, ¿no? de que eh, o sea, falando da, da radical autonomía da, da obra de arte e de non ter que responder a nada, porque despois ao mesmo tempo eu son a primeira que defende que que, que facer cinema en si sí mesmo un, un xesto político, ¿no? escribir poesía, facer videocreación, eh na longa metraxa anterior, bueno, falabase moito da, da memoria histórica, e, e, unha serie de, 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 de os, oscuros segredos que teñen que ver co, co pasado da cidade da Coruña e co, co pasado de todo o Estado, polo menos, non? E, e agora como que parece que como que o novo filme é un, un conto gótico de, de corpos abertos, e, alguén me decía, no, bueno, xa non faz cine político, non? Decía, bueno, o por favor, é super político, un, por moitas cousas que non vou entrar, pero dous, facer cinema, insisto, en si sí mesmo un, un xesto político, no? e eu creo que ten que ver con ese campo de probas do que falaba antes Alba, no? porque porque facer arte, facer arte de, van, de, van, de vanguarda é elevar o posible ata o extremo. E entón, bueno, eh, eso por suposto que pode ser sempre un, Un ensayo para vida, ¿no? Pero cuando antes hablaba de, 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 de autonomía, lo que hablaba de que a, a, a pulsión creadora no tenga que estar mediatizada por lo político. ¿Qué pasa? Que como somos seres sociales, después lo político está ahí, por supuesto. Y después sí, coincido totalmente eh, con Sabrina, que ahora mismo, que, no, que, que enfaga cinema en Galicia y no lo faga galego, es un poco pregado, ¿verdad? Moi ben. Eh, mirade, quedanme ainda un par de preguntas, porque o manifesto dá para bastante. Tenho unha pregunta que fala directamente sobre a lingua, ¿no? sobre a, o, o purismo da lingua. Outra tamén que fala sobre a, o, o, a cultura galega como eh, individualismo, se, hai un, un se buscamos un, un, un algo colectivo, bueno, hai, o, o, manifesto dá para moito, non poderemos facer moitas máis preguntas, eu escollín algúns fragmentos, pero creo que habería outros tamén que, quedarían darían para, para máis. Eh, deixo vos agora vos, eu creo que dixeron moitas cousas moi interesantes, eh, que dan para debate, que dan para, para reflexionar, eh, bueno, deixo vos sei que está a descansos, pero, por favor, eu creo que que é unha oportunidade única facerlle unha pregunta a, a estes tres artistas. Eh, se alguén quere preguntar algo, se queren quere comentar algo. Se non, es continuo eu eh, facendo preguntas. Eh. Pero como creo que dixeron... <laughs> eu teño moitas. Pero como creo que dixeron cousas bastante interesantes, ninguén. Non. Continúe eu logo. Sí. Vale, como vos queirades eh? Ben. Eh, como vos decía, no apartado a fala, o manifesto describa a situación do galego Ainda non normativizado, procura unha lingua ceibe de normas Día cita, temos os nosos imperativos Comezamos pola intransixenza na fala Unha fala que non estea pervertida por académicos nin por puristas Que non sofri os estancamentos de verdugos armados de gramática Que amparedasen nun feixe de regras O contexto de hai un século é o da unha lingua sen normas, sen gramática. Como vedes agora a cuestión da normativización, como vedes agora a cuestión da normativización da lingua na actualidade? Acabou o debate o fixarse unhas normas e cooficialidade do galego? Existe o debate da calidade lingüística entre a intelectualidade a galega? Como vedes a lingua na cultura agora mesmo? Ten calidade? Está lixeirándose co fin de facer produtos máis consumibles? Eh, considerades. Pois, por empezar por algún sitio, eu como estudante aí de filoxías varias, eh son consciente, fun Fun alguén que foi partícipe, sobre todo observadora, pois dun grau de filoloxización casi larante moitas veces, non? Do debate en torno á cultura galega. E tamén de moitas violencias cruzadas, sobre todo en canto a asuntos normativos, que penso que a día de hoxe están bastante máis, van bastante máis mainas, non? Non estou tan segura de que estea moi presente o debate da calidade lingüística, En todo caso, eu son sempre das que eh, apostan porque sí, porque sempre fan falla máis produtos culturais en galego, eh, sempre lles daría ben vida, non a calquera prezo, non, non a calquera prezo, isto é importante. Eh, o que me parecería moi importante sería que creásemos, pois, cunha ollada, non sei se chamarlle analítica ou consciente, porque teño para min que, bueno, crear un pouquiño máis alá, non, do propio gusto, creador, do propio pulo, creador, teño para min que moitas veces, pois non hai ocos, non? Hai ocos moi moi rechamantes, non se pensen absoluto nos públicos, abandonanse públicos de maneira descarada, eh, non hai contacto entre disciplinas artísticas que si sí podería existir, longo etc. Entón, bueno, acabo de facer un remix, como vedes, da cuestión lingüística cara a outro lado, pero, en fin, un remix por as preguntas. Eh, pero bueno, eh, eh, non sei, que vou repasando cousas que igual se me quedaron de antes e mm. e bueno, nada, por deixar unha puntualización final eh, o sea, nas miñas creacións, por exemplo eh, gustame moito traballar con todo tipo de... Por, o sea, o sea, eu especialicé en minuto visual casi un pouco por eso, porque me gustaba como meterme en moitos en moitos frentes e non sei, eh como faun unhas cousas así tan eh, raras, eh pois pues, gustáme pescar pues, na literatura, na poesía, no na na fotografía, na pintura. E e gracias a eso, pois pues, non sei, como que me gusta moito investigar e para para traballar coas obras e aí si sí que me permite, o sea, a mí por exemplo eh, visitar obras de de autores que pois pues eu que sei, por exemplo, un instituto que nin lles facía caso eh e que agora lles dou un valor inmenso e e e permíteme, pois pues, meterme, pues, por exemplo, con Manuel Antonio, estou aí cunha cousa que me estou submerxido así como na súa poesía e ou con pintura, pois pues, eh Seoane, non sei sé que e tal. E para min iso é enriquecedor e motiva-me moitísimo en canto a a crear e a e a visitar todas estas obras. Eh, a ver, esta é unha cuestión que pode ser moi espiñenta, ¿no? eu creo que teño unha resposta como artista e outra como, como cidadán, ¿no? O sea, como artista, a verdade é que mm, non penso demasiado na normativización eh, intento bueno, reproducir que é harto complicado e por eso bueno, intento rodearme de, de, de boa xente de vos, de vos filólogos ¿no? reproducir as diferentes falas que nos leven aos diferentes tempos históricos, aos diferentes lugares, as diferentes capas sociais, ¿no? o sea, eh, intentar ir a, a, a polifonía e a riqueza do, do real, non máis que eh, imporeu ningún tipo de, de norma. ¿no? Eh, pero sí, o sea, como, vou pechar máis ou menos como empecé, ¿no? o sea, falando de, bueno, do privilexo da diversidade, da diversidade lingüística, do complexo da nosa sociedade. Como cidadá, eu diría que, ser políticamente incorrecta. Creo que en este país se perdió bastante tiempo en debates estériles para mí sobre bueno, asuntos que yo entiendo o sea, y por supuesto súper a favor de estar abiertos a la usofonía y, y, y de tender pontes y de aprovechar poten potencial eh, eh, internacional eh, de galego a través de portugués. Pero, pero bueno, eh, creo que... O importante ao final aquí é eh, intentar ser o menos esencialistas posibles, ¿no? Eh, e sobre todo para min, sobre todo se si queremos deter esa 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 perda de falantes da que falábamos antes coa compañeira mestra, eh eu creo que desligar a cuestión lingüística da cuestión de identidade, que xa sei que é complicado, eh e agora sí que estou falando como apincada, creo creo que pode ser moi, moi útil, polo menos estratégicamente, porque o mellor sí que podemos chegar a uns mínimos de entendimento con xente que o mellor non proxecta os valores trascendentais na lingua que sí que proxectamos nós. Vale? E, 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 bueno, nada máis. Agora, alguén quer preguntar algo? Non? Seguimos? Vale, pois entón vou coa última pregunta. Eh, para rematar, o manifesto fala do individualismo, ese termo tan controvertido, sobre todo na época das Irmandades, cando se procuraba crear un proxecto común. Dí o texto. Compre romper a marcha pola mesma estrada que fagamos cos nosos pasos e afrontar... Non, pasei moi, non? Si, pasei moi. Eh, temos... No. Cal? Ah, estaba no sitio. A ah, que aquí ves outra cousa, entón. Que no, no, non vexo. Non. No, pues saltoume, no. Non está aquí, non sei por qué. Di, arrenegamos os temas obrigados, arrenegamos de toda imitanza, consagramos a individualidade a todo extremo de desesar que a definición de cada un de nós cesa unha verba, o seu propio nome. É agora a cultura galega unha cultura máis individualista, busca un compromiso común, observades que hai temas vetados, formas de escribir non adecuadas ou menos acollidas? Eh, fermosísima esa liña non de ateo extremo de desexar, que a definición de cada quen sexa unha verba o seu propio nome. Eh, para min é eh, moi moi fermosa esa expresión no que tende compromiso irrenunciable co que dicíamos antes, non? Co que cada quen sente que desexa facer ou que vai facer mellor, que o que sente urxencia de facer. Esa é a cuestión. E recórdame unha cita sobre a fotografía que sempre me gustou moito, que viña a dicir algo así como captura de maneira que cada imaxe poida levar o teu nome, non? E o teu nome as leve todas consigo, non? Que sexa completamente reconhecible. Todo iso. Eh, se deberá ser en este momento a cultura máis individualista, a cultura galega máis individualista, pois nalgún sentido, non sei, nalgún sentido oxalá, non? Sempre tendo presente o que comentaba antes Ángeles, que hai, hm, unha, hai un, un dobre en todo isto, non? Efectivamente, o compromiso co que cada quen fai é irrenunciable, pero á vez compre terollada, a verte terollada crítica, non? Sempre. Eh, ata aí, non sei se hai temas vedados, non o, non o teño tan claro. Isto daríanos para, para un pensamento, unha reflexión, supoño que bastante máis detida para o caso da poesía, o que seguro que hai son modas, teimas, non? Ou, ou mesmo a propia tradición parece impoñer pois certos, non? Certas, certas vías e certos camiños. Pero eu si sí percibo non certa apertura e certa normalidade, a verdade. Por exemplo, eu como, o xa, vivo a final así entre varios ámbitos, cine, música e tal. Na música sí que vexo a mellor unha, unha colectividade maior e, non sei, por lo menos na xeración así que eu coñezo e sí que están como moi comprometidos casi todos en transmitir en galego e... E, e un pouco que falaban na mesa antiro do tema da festa, que é como que parece que involucra de outra forma. E no cine, non sei, a mí dá a sensación que é un pouco máis estanco. E, e non sei, tendes a unha, cre... o, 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 así. A unha creatividade máis individualista, o sea, como máis perfilado a obra dun autor. E non sei, na música dá a sensación de que se palpa máis, máis, máis non sei, máis colaboración, máis colectividade e, bueno, non sei, e temas vedados, xa che digo, na música vexo todo como moi, moito máis aberto e libre e colaborativo e no cinema sí si que vexo aí bueno, unha especie de, estan... de compartimento estanco que non sei como moi ben como descifrarlo, non sei se Ángeles igual máis... Sí, sí, claro, o, non teño a sorte de, de, de estar na, na música e de estar aí Na, iba a dicir, na verbena, na verbena soa mal. Claro. claro, claro. Pero no, digo, de, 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 de estar na festa e de... de, de estes directos, non? E esta relación entre os grupos e y como... Mm, rulades, non? E os bolos e as inerxias que se supoñan... Si, sí, eu creo que, que no, no cine así como hai veces que ten un grado de, inte, de intelectualidade mm, ou que se quere dar un grado de intelectualidade ma, maior e como que nos festivais é todo tan serio e tan... Ah, bueno, sí, eso sí, pero... Bueno, non sei, sé, igual... Eu creo que o que hai no cinema é moita falacia autoral. Quero decir, o sea, eu creo que se fago cinema en vez de escribir, bueno, un é porque seguramente non, non sabería, ¿no? pero tamén hai algo que ten que ver co carácter de cada un. Eh, amigo que me gusta do cinema é que somos moitas. É eh, eh, unha un arte totalmente colectiva. E si sí, ti podes ter esa primeira idea, ou ser ese motor, ou dirixir un poquinho barco, pero, pero, ostras, é que a importancia da persoa que crea o diseño sonoro da película, da persoa que te acompaña no guión, da persona que, que, que fai a fotografía, da persona que fai un diseño vestiario, de, de como os, a, a, os actores e as actrices encarnan eso que ti empezaste a pensar un día na tua casa, pero que les acabaron facendo seu. O sea, a mí encurresame poucas cousas eh, tan colectivas, o que pasa que sí que é certo que, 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 que bueno, que hai un un tótem cultural aí que a a tamén a a a santificación do do autor ou autora, bueno, autor porque adoitan ser señores, que parece que que fixeron todo eles, no, cando cando a, a, a os filmes son sempre froito dun dun traballo colectivo. Despois outro tema sería a colaboración entre entre nós, no, a colaboración entre as persoas que estamos no no cinema. Claro. Claro. Sí, no O San eh, digamos contacto entre autores máis que permeabilidade dentro do, dos equipos e mm. sí, aí de o mellor haber que darlle unha pensada efectivamente ou, facer máis festas <laughs> Bueno, agora seguimos sí os tiños de tempo non sei sé se si alguén quere agora preguntar algo senón eh, simplemente dicirvos que imos facer mal vale, unha parada despois da última lectura si, sí, que si, sí, que había que poñer micros ou non sei que está solucionado. Ah, bueno, pois entón non vai haber parada. Vengo <laughs> como me dixeron, que había má parada de cinco minutos. Eh, entón eh, simplemente eh vou rematar co último texto eh que que recompilei do do manifesto, que así como Manolo acabou a sesión da mañá dicindo vamos aló e todos dicindo vamos aló, pois eu quero rematar co mais alá que é pois, ese, ese canto non? A, a traballar non? no futuro, non? a traballar que nos dé azos para seguir traballando en prol dun futuro para a nosa lingua e a nosa cultura. Entón di, por favor, cando remate máis alá, acabamos todos máis alá, vale? Compre romper a marcha pola mesma estrada que fagamos cos nosos pasos e afrontar en ela unha pelegrinase sin chegada, porque en cada relanzo do camiño agárdanos unha voz que nos berra máis alá. Muy bien, muchas gracias.